Así espertaron esta mañá os veciños e os comerciantes da Rúa Peregrina. A rotura dunha tubase de fibrocemento levou por diante varios locais da zona. Os feitos rexistráronse ás 4 da madrugada, cando un veciño deu a voz de alarma. A policía local avisou a empresa concesionaria e procedeu ao peche da canalización. Trátase dunha tubase antiga de 250 milímetros que se atopaba a 1,5 metros de profundidade. Cando se fixo a renovación desa rúa, segundo os criterios técnicos, renováronse todos os servizos, agás esa canalización de fibrocemento que vai profunda, que non é é do cinturón de agua que circula pola cidade. Entón, nese momento, os servizos consideraron que esa non era necesario cambiala. Pode romper porque é antigua ou pode romper porque hubo unha pequena oscilación de presión que provocou unha ruptura. Iso é o que están avaliando. A pesar de que os feitos se registraron ás 4 da madrugada, non foi ata a primeira hora da mañá cando os comerciantes da zona decatáronse do incidente. O local máis afectado foi este. A auga e o barro entraron ata o fondo desta libraría, levándose por diante gran parte do material. Rompeu aí, entrou a auga e o lodo todo, vedes o barro todo durante tempo, tuvo que estar entrando porque, pois xa digo, a parte de atrás é unha piscina. Está un pouquiño máis baixa que o de adiante e chega aos tobillos. Os operarios trasladaronse a primeira hora ata o lugar para tratar de reparar os danos causados, uns danos incalculables para estes comerciantes. A ver que dio seguro, senón a ver que de nós, así de claro. En 2009 os locais comerciais destas rúas sufriran unha inundación. Naquel momento a rotura rexistrouse noutra tubase diferente. Sen embargo, os comerciantes aseguran que non é a primeira vez que denuncian ao Concello o mal estado da canalización. Nos inunda lo que es el baño, no nos baja bien el papel higiénico, las alcantarillas de dentro tenemos mogollón de ratas y ya tuvimos varios problemas, llamamos a ellos porque la tubería central que está aquí, la que rompió, pues normalmente siempre se quedaba ahí, ¿sabes? Se quedaba como un poco ahogada. Ratas así, de grandes, que ya nos rompieron varias veces ahí la pared a lo de caja porque tenemos unas arquetas donde vienen a fumigar pues una vez al mes una empresa que contrata nuestro jefe, vienen a fumigar aquí y entonces esa rata se escapó por un lado donde entre un aislamiento que teníamos y nos olía muy mal la tienda y era una rata que estaba muerta ya porque había comido el veneno. O Goberno municipal decidirá nos vindeiros días se é necesario substituir ou non toda a tubase. En canto aos danos ocasionados será o seguro da empresa Viacua a que se fará cargo dos gastos.